Se un cumple non te podes sentar, tío, non cumple. Simplemente as eleccións, pois, unha cousa que foi unha novedade moi grande. Non sabíamos por onde andábamos. Dicíamos, a que llevamos a votar? Vou ser sincera, aquí o que conocemos a don Pepito, pois sale unha amiga miña que se chamaba Gelines e eu agarrábamos do brazo, metíamonos aí a cabina, buscábamos don Pepito, pois a don Pepito. Porque era o que conocíamos aquí, é a verdad. E foi así, non sabíamos ni por onde andábamos, éramos moi jóvenes tamén e non estábamos acostumbrados. 180. Os pastelitos. Os pastelitos, a Francisca que é o pastelito. O que non debía de comer. Pues viniera y estamos bastante ilusionados, es la primera vez que votamos y a todos nos hace bastante ilusión eso de... Y es eso, de meter la papeleta y, no sé, votar en general. Vamos allá, venga. Son de San Paio. Baixamos no transporte electoral. Necesitábamos un coche, siquiera unha vez a semana, para poder baixar a un médico ou o que sea, a comprar a todo que non podemos. Eu son de Mones, tamén baixei no coche no autocarro electoral. Tamén necesitábamos un coche, polo menos unha vez a semana, todas as semanas, porque isto está acoplado por todo, Mones quedou a pé. O que queira baixar ten que pasar ou taxis ou a ver como vamos baixar. Llamo Mónica González Álvarez, llevo viniendo ya a la mesa sobre 7 veces y creo que deberían pues poner a gente que está en el paro o gente voluntaria para que no siempre toquen, por lo menos en mi caso, siempre lo mismo. Voto por primeira vez porque non estuve aquí. Eu hoxe teño orgullo de votar que é a primeira vez. Entonces, a ver si gano. Para que un voto non yo digo. ¿Dónde estuvo? En Francia. Moitos anos. E ahora xa se vou para España? Sí. Jubileime, a lo veño para aquí. Temos que ver moita xente de fora, moita xente votou por correo. De momento, ser domingo, hai bastante ambiente, vese a rúa con ambiente, os pulpeiros están traballando, os negocios de hostelería están traballando. Esperamos que nos quede un domingo bo nese aspecto. Creo que es necesario votar. Si nadie vota, pues al final esto es un caos y es nuestro deber y derecho votar. Aunque viña Carmoletas, viña hasta aquí, sempre o votei. Sempre. 44. Sí, 44. Pues a ver, vota y vota. Y voto. Muy bien.